atropello en dous movementos. Polo visto, porque o falecido, que é do clan Bentos, non sei se estou dicindo ben o apelido, creo que sí, o falecido, que é do clan Bentos, é atropelado en primeiro momento por unha furgoneta conducida por un membro do clan rival. O que pasa é que o que fai é revolcalo polo chan e facerlle dano nas pernas. Nos vídeos se ve como esta persoa que foi atropellada nas súas pernas se vai arrastrando hasta apoiarse contra un coche patrulla que xa chegara ao momento, é dicir, que estamos falando nun momento que hai un moreo de xente. E nese momento, cando outro vehículo do mesmo clan, do clan Bentos, non do que lle atropellou, é dicir, do seu Conducido polo irmán. Conducido polo seu propio irmán, é dicir, non é que fose do seu propio clan, é que era conducido polo seu propio irmán, metendo marcha atrás, o aplasta contra o coche patrulla. Estamos falando dunha fatalidade que ven, evidentemente, producida por unha temeridade absoluta que estar metendo marcha atrás sen mirar en medio dunha liorta. Sí, e logo unha liorta que se convertou nunhas noticias deste verán en Galicia, polos vídeos e polos posteriores vídeos tamén con ameazas en redes sociais, etc. Como dicíamos tamén antes, o crime de Alcácer volve a estar de actualidade tras a nova versión ofrecida por Miguel Ricard, o único condenado polo asesinato de Miriam, Toñi e Desiré en 1992. El di agora que non actuou só xunto a Antonio Anglés, senón que houve un grupo de 7 persoas implicadas. Non sei que crédito se poden dar a estas declaracións nun dos crimes máis mediáticos da historia de España. O crédito é difícil marcalo, porque Miguel Ricard, desde o primer momento, xa o primer día, cambiou a versión 2 veces. Miguel Ricard leva cambiando a versión constantemente, incluso cando sale de prisión, él alega que él non fixo nada. Ahora de novo cambia a versión e di que sí que estuvo involucrado en esa presunta, en esa violación, pero que foi forzado por Antonio. Entonces, a credibilidade non é moita vendo todo o que pasou no pasado, eses cambios constantes de versións. A cuestión é, por que agora? Que interese ten económico, de protagonismo ou por que agora nestes momentos, non? Claro, o interese económico é unha versión que está salindo bastante nos medios. O que pasa é que el, nas 3 entrevistas que dá tras a salida de prisión, non cobra nada. Fainas ademais a un canal de YouTube co que tampouco vai a sacar moito rédito. Entón, ao mellor, podría estar máis ligado a un interés personal de ter recoñecemento. De ego. Sí, un pouco de ego podría estar. Non sabemos, pero dende logo unha das principais cuestións. Estamos a falar, repito, dun dos casos máis mediáticos da historia de España. Imos lembrar o que aconteceu. Raquel Atanes, contanos. Si, Juan, imos repasar que foi o que pasou e que incógnitas quedan aínda por resolver no que, sen dúbida, foi o caso da crónica negra que máis impactou na historia do noso país. Témonos que retrotraer tempo atrás. O 13 de novembro de 1992, Miriam, Toñi e Desiré, 3 rapazas de 14 e 15 anos, saíron de Alcácer, onde vivían, para ir a unha discoteca en Picassent. Para chegar ata esa localidade, fixeron autostop, que era algo bastante común naquela época. Pero o certo é que nunca chegaron ao seu destino, desapareceron sen deixar rastro ningún. Ben, pois 76 días despois da súa desaparición, o 27 de xaneiro de 1993, os corpos das 3 nenas foron atopados no Barranco da Romana, un lugar de difícil acceso situado aproximadamente a uns 50 kilómetros de Alcácer. A investigación realizada tras o achado dos corpos segue sendo a día de hoxe aínda obxecto de polémica e xa no seu momento disparou multitude de teorías, pero que sí que quedou probado na autopsia foi que as rapazas foran torturadas, violadas e asasinadas. Os principais sospeitosos foron dende un principio o Miguel Ricard, de quen estamos falando, e Antonio Anglés. Ricard foi arrestado, como estamos vendo, e inicialmente mesmo confesou a súa implicación, aínda que é certo que cambiou varias veces de versión e mesmo chegou a negar as acusacións. Foi o único condenado polo crime, cunha pena de 170 anos de prisión, aínda que saiu no ano 2013 baixo a aplicación da doutrina Parot. Pola outra banda, outro sospeitoso, Antonio Anglés, conseguiu fuxir e creou ademais consigo unha lenda negra que mesmo equiparaba o home do saco. A teoría máis extendida era que embarcara en Lisboa nun cargueiro inglés e que afogara no mar, pero o certo é que nunca se chegou a atopar o corpo. Mais de 3 décadas despois, segue sendo o prófugo máis buscado da historia de España. E agora deixo-vos a pregunta a vos, compañeiros, atoparemos algún día respostas a tantas e tantas incógnitas que aínda quedaron no aire? Moitas grazas, Raquel. De logo que hai moitas incógnitas. Primeiro, si Antonio Anglés sigue vivo, e se sigue vivo, onde está? Se recabaron perfectamente as probas e un
se hubo algún defecto no traballo policial deste caso. Incluso hai xente que di que se ocultarían diferentes probas porque hai personaxes, pois, moi coñecidos ou influentes detrás tamén desta violación e deste asesinato destas rapazas. Un caso con moitas preguntas. Foi un antes e un despois. Eu penso que foi un antes e un despois, ou foi un deses casos que fixo reflexionar moito sobre como había que tratar este tipo de sucesos. Sí. Marcou unha época xornalísticamente falando e despois tamén xerou moitos comentarios e moitas teorías da conspiración que quedaban no aire. De feito, agora, nesta última entrevista que daba Ricard, atreves incluso a dar nomes. Cando ele apunta a máis persoas, dá nome, dá alcumes. Incluso, entón, é un caso que ao final ten unha serie ten moitísimas incógnitas, pero que se investigou durante moito tempo. A verdade é que neste caso penso que hai que aplicar ese principio da navalla de Occam, no? Que decir, se hai varias explicacións posibles, a máis probable é a máis sinxela. Non me creo absolutamente nada. Non me creo absolutamente nada do que poida sair da boca deste home de Ricard, que cambiou de versión 2 docenas de veces cada mañá, se levantaba cunha versión distinta. O que diga agora, tantos anos despois, non vai aportar nada, o único que vai a facer é aumentar a dor das familias. Revivir, non? Poder vivir deste conto do que saiu bastante indemne se temos en conta o tempo que finalmente pasou efectivamente en cadea. En todo caso, sí que é verdade que marcou un antes e un despois, como ben apunta Raquel, no tratamento informativo de como se deron as noticias. Estábamos vendo fai un momento ese titular, esa portada de fai anos, unha portada que hoxe sería absolutamente inconcebible, non? Esa maneira de explotar a dor das familias. De todas formas, o máis probable é, como insisto, que sexa a explicación máis sinxela. É dicir, estes dous colleron estas 3 cativas e foron eles os únicos responsables de todo o que sucedeu. Eso, polo menos, é a miña particular interpretación dos sucesos, que despois, frente ao barullo mediático que se orixinou frente a este suceso, pois, evidentemente, foi crecendo todo. Barullo mediático, chama atención que con todo este barullo mediático, tantos anos, con tantas investigacións, entendo, e entendo tamén que se destinaron moitos recursos á investigación. No mesmo momento no que se fai tan mediático, que non se saiba absolutamente nada do paradoiro de Antonio Anglés. É que se deu a fuga e se realmente se afogou, é dicir, quen ten a resposta é o mar. Non, é dicir, de verdade pensades que unha persoa que sae dos baixos fondos do entorno de Valencia, unha persoa que non ten nin formación, nin capacidade, nin control de idiomas, nin medios económicos, pode urdir unha escapatoria tan complexa que lle permita manterse fora do radar das autoridades durante tantos anos? É dicir, que ti pensas que sí que está morto. A miña opinión personal é que esa é a explicación máis lógica. Agora, o mellor, pasado mañán, Interpol nos sorprende, o detén, resulta que este señor agora está levando un negocio de corsetería en Dublín, que todo pode ser, pero que non me parece o probable. A mí o que me dá moita pena é que pasen estas cousas. Xa non me refiro ao caso de Antonio Anglés, que se está vivo, se está morto, sen probas, non se pode saber. Pero sí o caso de Ricard, que despois de 30 anos haxa que teñamos que ver como este individuo, que minte máis que fala, que cambiou de versión tantas veces, volve a reabrir esas feridas da familia. E lévanos un pouco tamén o caso de Ana del Castillo, non? Que tamén se cambiaron unha chea de veces de versións. Efectivamente, iso de que tantos anos despois, coa dor das familias, teñamos que estar escoitando esta xente que xa pasou por unha sentenza judicial. O sea, que aquí están probados os feitos. Eso non son díxomes, hai sentenzas. Porque, evidentemente, despois dunha sentenza judicial, Miguel, entendo que Ricard dá unha entrevista, di que hai máis implicados, a xustiza non pode volver a chamar para decir que está pasando aquí. Si está xulgado o caso, está xulgado. O que pasa é que nesta sentencia en particular o xuíz deixa unha coletilla aberta, porque a sentencia finaliza o fallo dicindo o autor do delito é Miguel Ricard xunto con Antonio Anglés e posiblemente unha terceira persoa. Esa persoa non se identifica, entonces deixase así no aire. O interesante, ademais, da última declaración de Miguel é que non se sabe ben se é por esas alternativas teorías que había antes, Miguel agora coñeceas, está adaptando a versión a esas teorías, ou se ao revés, se é que esas teorías estaban no certo e agora Miguel está como dando a versión máis veraz. Pero xa non ten credibilidade ninguna, Miguel. Claro. E aparte outra cousa, imaginemos agora que de repente salta a noticia e descúbrese con probas que hai
efectivamente unha terceira persoa Que implicada. hai moitas- O delito está prescrito, poderíase xulgar? Non. No, Ou sí? non se podría. O que pasa é que hai moitas probas, a última persoa, por exemplo, o último testigo que ve as tres rapazas, di que no coche branco no que entran hai 4 individuos. Ademais, no bar Parador, xente de testigos di tamén que había 4 individuos. Entonces, tamén coincide ahora eses 4 posibles individuos, máis os 3 que di ahora na entrevista que eran 3 persoas que non sabía identificar, son 7. 7 que coincide tamén cos número de pelos identificativos que tiñan os corpos da rapata. Sabíase que había 7 persoas. Claro, pero son datos que tamén coñece o propio Ricard, que podría Exacto. empregar para contar a versión que a lle interesase en calquera momento. Por eso non sabemos ben se Ricard o que está facendo simplemente é coller todos estes datos de investigadores que deron estas teorías e adaptalas ao presente, ou se ao contrario é que efectivamente pasou iso. Ben, pois, dende logo, por ser un dos casos máis mediáticos, chamaron a atención as declaracións de Ricard, sobre todo porque daba unha versión completamente diferente. Cambiamos de tema, porque o ano pasado estivemos cun veciño de Láncara que denunciaba que alguén lle cortara os chopos da súa leira. Pois ben, acaba de pasar outro incidente coas súas árbores. Imos falar con el. José Luis, moi boa tarde. Hola, boa